A vida con soños é unha vida auténtica e fructífera. Por eso aquel neno que naceu en Santa Baia de Anfión, no Concello de Cartelle, pois nun momento dado da súa xuventude quixo facerse cura para facer da súa vida un soño. Un soño de axudar, de atender, de acompañar aos demais. El mundo de la nutrición me permite poder enseñar y ayudar a más personas, sobre todo en edades adultas, a enseñarle las propiedades nutricionales de cada uno de los alimentos que está conformando la pirámide alimenticia y así ayudarnos a vivir y llegar a una edad con mucha más longevidad. Me gustaría saber, nos gustaría saber cuáles son los pilares básicos de la alimentación. Pues los pilares básicos se basan fundamentalmente en lo que le llamamos nosotros el plato nutricional. Es decir, el 50% de nuestro plato siempre tienen que ser verduras, hortalizas y frutas, y después una pequeña parte, una pequeña porción a nivel proteínas, que son fundamentales. Hablaremos hoy también un poquito de cómo evitar la sarcopenia, pérdida muscular, que en la edad adulta es tan importante, y los hidratos de carbono también tienen que ocupar un pequeñito plato. Los hidratos de carbono simples, que son las patatas, el arroz, el pan, ¿vale? Son importantes que sean cereales integrales, que tengan una buena calidad nutricional y no pasarnos en exceso para evitar enfermedades crónicas como puede ser una diabetes, por ejemplo. Por lo tanto, la alimentación básica tiene que basarse en ese plato nutricional equilibrado y en proporciones adecuadas al mismo tiempo. También es muy importante, y sobre todo en la gente mayor, la hidratación. La hidratación es fundamental. Tenemos que beber litro y medio, 2 litros de agua todos los días. Se está hablando, hablamos muchísimo de la soledad de las personas que viven solas, entonces esto hace que se alimenten peor, porque muchas veces, como no tienes que hacer comida para nadie y nadie está en casa, pues dices: "Va, pues me como un bocadillo, me como cualquier cosa que tengo, unas galletas y ya estoy comida". Ese es un verdadero problema. No puede faltar lo que decíamos en ese platito nutricional, la proteína. La proteína es la parte fundamental y la proteína está en la carne, en el pescado, en los huevos. Tenemos que comer un poquito de hidrato, ¿vale? Sobre todo lo que son verduras, verduras de hoja verde. Entonces, las cenas, yo cuando la gente me dice: "Es que me lleva mucho trabajo hacerlo". A ver, una tortillita con unas espinacas, una tostadita de pan, eso nos lleva 5 minutos. El mismo tiempo que, como digo yo, coger una barra de pan, abrirla a la mitad y cortar un poco de chorizo embutido, que eso es de lo que tiramos normalmente en muchas cenas, pues por no encender la cocina, por no manchar, etcétera, etcétera. Pero lo único que vamos a conseguir haciendo eso es una pérdida muscular que nos va a llevar a un deterioro de nuestra salud y, por lo tanto, disminuir el tiempo de vida, la esperanza de vida. Otro problema que también afecta mucho a la nutrición es la salud mental, la salud dental. Sí. Eso es importantísimo. Por ejemplo, yo siempre digo una manzana, ¿vale? Una manzana es uno de los alimentos que más limpian y que mejor regulan nuestro pH bucal. El apio, la zanahoria, ¿vale? Entonces, utilizar, pues, esa serie de alimentos, independientemente de la higiene dental, evidentemente, que tenemos que llevar, ¿no? Y hay ciertos alimentos, como son los refrescos, los azúcares, ¿vale? Que eso, pues, conlleva más caries, conlleva a que tengamos, pues, un pH, ¿vale?, mucho más ácido. Hay que darse cuenta que el sistema digestivo empieza en la boca, ¿vale? Las enzimas digestivas ya empiezan aquí, es las enzimas bucales, con lo cual, importantísimo ese equilibrio y esa limpieza bucal también. Y una pregunta también que nos hacemos mucho, la gente mayor, pues tenemos artrosis, artritis, ¿qué alimentos deberíamos tomar para mejorar un poco o retrasarla o no tenerla? Sí, bueno, vamos, todos vamos a tener algún problema de hueso, ¿vale? Porque el hueso es así, no tiene tres edades: crecimiento, mantenimiento y deterioro, ¿no? Pero sí que es cierto que ahí el pH de los alimentos influye muchísimo. Entonces, cuantos más alimentos ácidos comamos, más artrosis, más artritis, y los alimentos que nos basifican, que es ese 50% del plato de verduras, hortalizas y frutas, nos van a llevar un poquito a esa dieta, pues más saludable. ¿Qué no puede faltar? El aceite de oliva, que es una grasa saludable, el aguacate y el salmón. Esas tres grasas son fundamentales en la dieta de una persona en edad adulta para poder mantener nuestros huesos a un buen ritmo. Pues muchísimas gracias, fue muy, muy interesante y, bueno, podremos otro día repetir porque nos quedaron muchísimas cosas en el tintero. Muchas Perfecto, gracias. Gracias a vosotros. Benita naceu na Abelleira, unha pequena aldea do concello de Muiños. Falar con ela é como sentarse cunha avoa. Cariñosa e divertida, relata as súas lembranzas, como cando coñeceu o que sería o seu compañeiro de vida. Conocín o meu marido nunha festa de cadros que se chamaba Santa Mariña. Íbamos paseando, rapazas, e había unha señora vendendo unhas copiñas de licor café, e el colleu a copa, botoume ao ombro e deume a probar. E eu contesteille: "Ai, ai, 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 tú queres que che sepa os teus secretos". E aí empezamos, miña nena, e logo despois, cando nos viñemos, nos viñamos por un atallo que había en Muiños, que agora hai a central, que hai a carretera, pero antes era un sendeiriño, e el tiña bicicleta e veu pola carretera. Cando chegou a Pazuela, xa nos peleamos, porque eu xa estaba xogando con outros rapaces de aquí de Bugueimes, e así a miña vida. Eu sobre os 18 anos ou así, que caseime. E aos 50 volvemos ir á iglesia e volvemos casar de segundo. Benita é a imaxe desa xeración de mulleres galegas que co seu traballo contribuíron a desenvolver o país. Traballadora incansable no campo, na casa e en todo canto se lle cruzaba por diante, desde enfermeira a albanel. Foi a llamar a nena aos albañiles porque para non pagar, que non tiñamos. E dicía: "Mai, que masiña tan boa". E logo, a mellor, non lle botaba o cemento que necesitaba e caía o trozo. Ai, ai, ai. Mesmo chegou a montar unha funeraria. Veu un señor de todo Xinzo aconsellar ao meu marido, puxemos funeraria, xa digo, saíamos far entierros e seguros por os pueblos. Traballei muchísimo, primeiro en Hermes, despois en Límite e despois ao final en Almudena. Na súa casa sempre había sitio para atender a alguén máis. Non sei se o veterinario que había é por un farmacéutico, sei por qué, viña cualquera que antes había, viña a medir os burros uns militares, bueno, moita, e todos me mandaban pa miña casa, e eu dicía ao meu pai: "Pero papá, nena, marcha farlle de comer". Eu dicía: "Pero papá, se eu non teño nada, que lle vou fazer de comer a esa xente?" "Bueno, tú arránxaste". Entón eu, cando, se un viña, o mellor de axudalo a sachar, pois, dixo, bueno, pois unhos huevos, unhas patatas fritas e un xamonciño, se lle dou de comer. Tanto traballou que agora, recén cumpridos os 91 anos, di que se aburre. Agora aburro, mira, cando me chama o Kiko, que traballa na residencia, e dime: "Che, che, che, che", e digo: "Bueno, neniño, iso non é traballar, estar quentiño, baixo luz, eu andaba de noite con as nevadas e sin luz". E día: "Eso ten razón, mamá". E xa digo, ora aburro-me, miña nena, porque os pueblos hai moita menos xente. Antes, ao mellor xuntabas, te xogabas unhas cartas, ou agora, que fago eu? Bueno, se agora ven o sol sí que salgo, pero claro, agora con tanta chuvia estuve encerrada. Hoxe a vida no pobo nada ten que ver coa de antes, moito máis dura, pero para ela moito máis humana. Antes os nosos paiciños que non cobraban subsidio, tiñan todas as festiñas, todo, e agora é diferente, miña nena, agora é moi distinta as cousas. Eu noto mesma xente e todo. Antes íbamos a char e dicía papá: "Nenas, nenas, vamos a axudarlle a esta persona que está a pé de nós, que lle falta ese trociño para ir pa casa", pero agora non, eso non existe. Distinto, miña nena, o mundo está cambiado de todo. Hai cousas que se dá pa mellor, pero Emocionalmente la vida profesional me ha estimulado mucho a lo largo de estos últimos 40 años. Ahora estoy jubilado, sigo pensando como ingeniero y la pena es no poder contribuir más por los años a mi actividad que me ha permitido vivir, pues, francamente bien. Bueno, José Luis, ¿qué hace un ingeniero industrial como tú en un programa como este? Bueno, yo creo que intento trasladar un poco las vivencias de mi vida profesional. Yo ahora mismo estoy en una etapa de jubilado, llevo casi 5 años jubilado y lo que trato fundamentalmente es disfrutar de la vida y de la experiencia adquirida en estos años pasados. Sí. Tú cogiste todo lo que fue prácticamente la electrificación de toda Galicia, la luz pública de los núcleos Efectivamente, rurales, ¿no? Yo fundé la ingeniería para el desarrollo de programas de electrificación rural, que en aquel momento había unas inversiones enormes, no sé si te acuerdas de los planes MEGA plan de la MEGA, Xunta sí. de Galicia, que repotenciaron muchísimo todas las instalaciones eléctricas de alta y baja tensión, y nosotros participamos muchísimo en esos proyectos. De hecho, te puedo decir que hicimos proyectos de líneas de media tensión superiores a los 20.000 kilómetros en toda Galicia. Sí. Ya ves. Fue una etapa muy bonita de la ingeniería. Nosotros empezamos con el desarrollo de electrificación rural y luego fuimos recolocándonos y saltamos al medio ambiente, al urbanismo, en fin, etapas de la vida muy importantes de la ingeniería y muy bonitas además. Y ahora, Quizá hoy si le cuentas a la gente lo que se vivía entonces no sería capaz de entenderlo. Ya, y los nuevos ingenieros que no sabrían ni coger el papel cebolla. Papel cebolla, sí, la escuadra del cartabón, aquellas mesas de dibujo famosas, ¿no? Y mira una cosa, y ahora, de jubilado eres miembro de la Junta Directiva del Liceo, Sí, ¿no? para mí es un orgullo que me hayan permitido participar en la Junta Directiva del Liceo. Yo le tengo un cariño especial a esta institución porque marca un camino de la cultura en Ourense, es imprescindible, es imprescindible. Y me siento muy orgulloso porque hemos hecho cosas en el poco tiempo que yo participé que han permitido, pues, modificar situaciones que eran un poco críticas en el propio edificio. Animo a la gente a que se haga socia del Liceo de Ourense. Muy bien, pues muchísimas gracias, José Luis. Gracias. Hasta hermano. siempre. Gracias, hermano. Gracias. Cantos soños se realizaron e se fixeron realidade na miña andaina como cura. O soño daquil rapaz con 24 anos, recén ordenado no seminario daqui de Ourense, que foi ás súas primeiras parroquias, acompañado da súa avoa, da súa abuela, que non o quería deixar solo, alá por as terras de Calvos de Randín. Cantos soños na Limia tamén, donde estiven un tempiño con esa boa xente da comarca da Limia. Cantos soños despois en Madrid, cando o bispo me dixo: "Venga, hai que estudiar pedagogía e hai que estudiar teoloxía pastoral". Para que? Pois, en definitiva, o soño que deu e dá sentido á miña vida, que é axudar, acompañar, atender e, sobre todo, estar ca xente, non tanto decir moitas palabras, nin decir grandes discursos, senón de escoitar a nosa xente, de ver como vive a xente, e, en definitiva, de estar nos momentos moi felices, porque eso tamén deu moito sentido á miña vida. Cantos momentos felices con tantas persoas, con tantas familias, nenos, xóvenes, acompañando os que se casan, os que presentan os seus nenos a bautizar, non sei, pero tamén nos momentos moi duros e moi difíciles da vida. E iso tamén é un soño de estar e de atender. Momentos tamén que se fixeron realidade non só aquí na nosa terra, nas terras de Ourense, que é donde estou desenrolando o meu soño de cura, Senón en outros lugares do mundo, que tamén deron moito sentido e dan moito sentido á miña vida. Lugares que foron un agasallo, un gran agasallo para min, como en Ecuador, en Cuba, escoitando e tamén vendo o que facían mulleres e homes daqui, ourensáns e ourensanas, misioneiros, atendendo a xente máis pobre do mundo. Cantas leccións me deron, cantas leccións recibín, cantas leccións daquela xente tan esquecida na nosa sociedade, que son os povos máis marxinados e tamén máis olvidados. E outro lugar que lle deu moito sentido a este soño de ser cura foi o meu paso por Camerún, no corazón de África, donde vin tanta xente que sin ter case nada, ou prácticamente nada, cantas leccións de vida, de atender aos maiores, de atender aos pequeniños, de atender aos enfermos, sin casi recursos ningún. Así que ese é o soño da miña vida, de facer presente e patente aquelo que Xesús de Nazaré dixo. Pero non só dixo, senón que o fixo, de estar ca xente máis esquecida, máis olvidada, a xente máis pobre, a xente máis pequena, pero a xente que dá as mellores leccións de vida. E a min é a que me dá as mellores leccións de vida.